pequena historia que, bueno, realmente son uno dos meus primeiros, non primeiros, senón, sí, primeiros anos da miña vida. Eu empecé a cantar como moi pequeniña, como moitos anos que hai aquí. Empezaba a cantar en festivales, en concursos. Básicamente cantaba cancións de outros artistas. Lo que nunca me pude imaginar era que anos máis tarde, non moitos máis, podería estar compartindo escenario e cantando algunhas daquelas cancións precisamente co propio autor. Isto pasa porque o maestro que teño ao meu lado compuso entre moitos outros artistas cancións para Paloma San Basilio, para Mocedades, para Espuma, cancións que tamén estuveron no Festival de Eurovisión e no Festival de Arte. Así que non quería deixar esta oportunidade de que está con nosotros aquí e que xuntos, se lle parece a Chema, recordásemos así por esos éxitos que creen. ¿Parece, Che? ¿Sí? Me parece fantástico, decía, y muchísimas gracias. Y vamos a ver si hay gente aquí con buena memoria y se acuerda de alguna de estas canciones. Cada vez que te miro, mi fuerza es más